profesor que se chama Xoán González Millán, que sempre falou da literatura nacionalista e da literatura nacional, non? E Cunqueiro, por exemplo, é un das persoas que aposta decididamente por unha literatura plenamente nacional, na que a lingua é para crear, non é para reivindicar a necesidade de que a lingua sexa reivindicada. É dicir, Cunqueiro racha con todo eso e crea unha literatura plenamente universal. Igual que outros autores, como pudieran ser nestes momentos, naquel momento, naquela altura, podía ser don Ramón Otero Pedraño, que escribe uns anos antes unha obra, O desengano do Prioiro, que tamén ten esa visión universal da festa, da festa dionisíaca. Pois eles dous, na miña modesta opinión, apostan por esa literatura nacional, plenamente nacional, na que a lingua é un vehículo de expresión que non se ten que reivindicar a si mesma, senón que no propio acto de escrita xa está reivindicada porque adquire unha dimensión literaria óptima.